A enerxía é un elemento fundamental para o desenvolvemento das nosas vidas e para o funcionamento en xeral da sociedade moderna na que vivimos. Os continuos incrementos da factura da luz constitúen unha carga máis nun momento de dificultades económicas e sociais como o que vivimos. Para nós é aínda máis inexplicable porque o noso país é un dos principais produtores de enerxía do Estado. A configuración do sistema eléctrico e político obríganos a exportala e pagamos o mesmo que no resto dos territorios. Por se fose pouco, a nosa paisaxe é a que padece as agresións e Madrid cobra os tributos. Calcúlase que únicamente un 4% do custe total que pagamos pertence directamente ao suministro. Son porcentaxes que non veñen detalladas na factura da luz que cada un de nós temos que pagar. A factura da luz está pensada para que calquera cidadán que a recibe non teña nin idea do que está pagando. En última instancia, é moi extraño atopar unha persoa que te saiba decir sí, porque eu pago a factura da luz por isto, por isto, por isto. As deficiencias principais que ten o sistema enerxético neste momento é a opacidade na que se move, porque o cidadán, o consumidor final, non sabe nin cal é o custe da produción de enerxía, non o sabe nin o Estado, que solicitou unha auditoría enerxética ás produtoras e non lle deron información, non sabe cales son os marxes de beneficio que teñan as empresas que lle suministran enerxía e non teñen poder de decisión para modificar ou decidir cal é o precio que queren pagar pola enerxía. Tratemos de entender de xeito simple que estamos pagando cando nos cobran a factura da luz. Esta compónse basicamente de dous elementos, as peaxes e o prezo de mercado. Vaiamos entón por partes. Vexamos algunha das principais peaxes que nos aplican na factura. Por exemplo, o déficit de tarifa. Cando o PP e mailo PSOE decidiron deixar o sector nas mans das grandes compañías enerxéticas, estas convencéronos de que no proceso de transición ao novo modelo poderían sufrir perdas por non estaren adaptadas, xa que logo exixían unha compensación. O que significa isto? Que nese proceso todo vai a mudar e as propias empresas non están capacitadas nese momento para un salto como ese e, polo tanto, vanse dar desaxustes no mercado onde as empresas vannos a vender a electricidade máis barato do que lles custa producila. Entón van a ter perdas e, polo tanto, necesitan dunha axuda do Estado, digamos, para equilibrar esa situación. Eso, evidentemente, amosouse que é falso, porque as empresas eléctricas teñen uns beneficios que, por certo, están sendo récord na actualidade e, polo tanto, ese déficit de tarifa poderíamos pensar a priori que non existe. Se o déficit tarifario resulta ben curioso, non é menos outra das peaxes que compoñen a nosa factura, o suministro de interrumpibilidade. Esta é unha taxa que pagamos por se acaso. Que significa eso? Que parte da nosa peaxe se lle paga ás grandes consumidoras de electricidade por se acaso en algún momento temos un problema de falta de enerxía, entón Alcoa di, bueno, eu deixo de producir e o que fago é dar a electricidade que eu iba a consumir para que o cidadán promedio poda consumir, non? Que diste, que boa xente somos de Alcoa que deixan de producir en algún momento para nós. Isto aconteceu algunha vez? Nunca. Nunca na historia houve un caso de que se chegara a aplicar a interrumpibilidade. Sin embargo, un 7% da nosa tarifa é para as grandes consumidoras de electricidade. Que significa isto? Basicamente, o Estado atopou o mecanismo para que as grandes empresas nunca se queixen se suman o precio da luz, porque, por outra banda, están subvencionadas. Sin embargo, medianas, pequenas empresas e, por suposto, o pequeno consumidor non ten capacidade en ningún momento de recibir unha subvención deste estilo, non? De feito, estamos vendo como continuamente se siguen pagando precios abusivos na factura. Entón, isto das peaxes é serio. Hai aproximadamente un 20 ou un 25% de peaxes que nos pagamos que poderíamos non pagar, que é unha decisión política que está aí exclusivamente para que se nos encarezca a factura e beneficiar as grandes empresas, pero que para nada repercute positivamente en nós. Non, eu creo que ese é o elemento fundamental. Hai peaxes que nós non teríamos por que pagar. Por outra banda, temos o prezo de mercado, que é o elemento que determinou as subas da luz dos últimos anos.
pensemos que estamos nunha lonxa, pero que o sistema funciona do revés. En vez de estar nunha lonxa onde o precio vai de arriba a baixo, o precio vai de baixo a arriba. Empezamos con un precio máis baixo, cando se acaba esa electricidade vendemos máis caro. O mercado regúlase así e que pasa? Que ao final o que vamos a consumir ti, eu ou calquera persoa, finalmente vai a ter o precio da última electricidade vendida, a máis cara, e imos pagar en todo momento electricidade máis cara. O mercado eléctrico español ven sendo como unha bolsa de mercado, como a Bolsa de Valores de Madrid, na que uns produtores volcan a enerxía na rede eléctrica, na rede de distribución de enerxía eléctrica, e unhas comercializadoras mercan esa enerxía. Nese mercado eléctrico, os únicos que poden, os brokers de bolsa, serían os axentes de mercado, que son os que compran a enerxía aos produtores e as venden ás comercializadoras. O Estado aí pinta pouco ou nada, que é un sistema pensado exclusivamente para que as empresas eléctricas teñan uns enormes beneficios e que nós non pagamos o que realmente custa a electricidade. Non? De feito, é unha anomalía tan grande, é tan extraño ver un sistema de mercado así que no sector eléctrico isto chamaselle beneficios caídos do ceo, porque non teñen a máis mínima explicación. Non? E é unha forma a través da cal nós temos que pagar moitísimo máis do que deberíamos. De feito, se nos comparamos o precio que existe no Estado español co que existe en calquera outro país europeo, veremos que nós estamos pagando a factura máis cara, solo superados por pequenos países que son illas como Malta, que non entrarían para, digamos, para cuantificar o precio da factura, non? Simplemente porque hai un modelo pensado para favorecer as grandes empresas. Non? No eido enerxético, en Galiza tamén padecemos a cuestión territorial. Somos as principais vítimas dun sistema español que nos discrimina. Si vamos ao Reino Unido, a Francia ou a Alemanha, veremos que en diferentes partes do Estado existen tarifas diferentes. Por que non é así no Estado español? Porque a partir dos anos 50 hubo unha intencionalidade moi clara de que a industria se localizara en certas partes do territorio, esencialmente en Madrid. E outras partes do territorio do Estado iban ser únicamente proveedores de electricidade. E iso foi o que nos aconteceu a nós. Basicamente, entendíase que Galiza tiña moitas potencialidades para a produción eléctrica, ia enviar electricidade a Madrid e en Madrid ian producir, onde se ia a localizar a gran industria. Non? En que derivou isto? Pois que na actualidade en Galiza esteamos pagando o mesmo que en Madrid ou que en calquera outro sitio. O que é unha verdadeira injustiza. Galiza exporta máis do 40% da electricidade que produce e non sacamos ningún rédito diso. A produción de enerxía renovable en Galicia sea exportadora, sea que máis abunda no resto do Estado, e porque temos en Galicia entran todas as puñeteras borrascas que hai no Estado. Toda a primeira forza do vento que chega ao continente, bueno, á península, frenámola nós. Entonces, temos esa ventaxa. Temos a ventaxa que as borrascas traen vento e auga, a auga primeiro volca aquí e a que sobra no resto do Estado. Entonces, temos auga e ríos que aproveitar esa enerxía. Temos sol, sí, non tanto como no sur de España, pero máis que en Alemania, e Alemania é unha das grandes produtoras de enerxía fotovoltaica de Europa. Temos biomasa? Sí, moita. Si nós pensamos nas laranxas que importamos do Levante, por que nós temos que facer fronte ao transporte desas laranxas? Que é lógico, porque temos que pagar ao camioneiro que trae as laranxas, pero, sin embargo, os madrileños non fan fronte a ese custo de transporte que existe de electricidade. Non? Que curioso que no ano 2013 se mudara a legislación dende Madrid, a legislación do sector eléctrico, e se suprimira o que era o réxime especial, é dicir, as enerxías renovables, que era sobre o que tiña competencias as administracións autonómicas. Hoxe en día, as administracións autonómicas non teñen competencia nas enerxías renovables precisamente porque o que se buscaba era afogar calquera intento autonómico de ter certa liberdade ou marxe de maniobra e mudar o paradigma do sector, non? Asegurarse que a decisión se tomara sempre en Madrid e en favor de quen o goberno estimara. Non? Polo de agora, toda fonte de enerxía renovable tense que volcar, ou renovable ou non renovable, á rede. E esa enerxía na rede de distribución perdese moita enerxía. Entonces, se facemos proxectos de xeneración locais, a enerxía que se perdería na distribución sería moi pouca. E a enerxía que se xenere en ese sitio aproveitaríase moito máis. Que se faz grandes instalacións de parques eólicos, e pois esa enerxía tes que volcar á rede e despois aproveitala ás casas que viven a poucos metros. E o que se fomenta é que as grandes empresas sempre estén localizadas en Madrid e eso xere pois uns beneficios tributarios enormes para
para a capital do Estado, obviando onde se produce, onde ten a produción real esa empresa. E as empresas eléctricas non están exentas disto, porque precisamente como é posible que haxa empresas que están, que puxeron aos nosos ríos como están actualmente, cheos de encoros e que non teñan unha tributación neste país, non? É unha verdadeira injustiza, non habería outro xeito de chamalo. É unha injustiza que teñan a súa actividade productiva en Galiza, nós teñamos que asumir as súas externalidades negativas, porque, dende logo, os problemas que xera as pontes que a súa produción térmica son moitos para o territorio, incluso para a xente que vive ao seu redor, derivado da contaminación, e ao mesmo tempo esa empresa está tributando en Madrid. Xa non se trata simplemente dos enormes beneficios que ten esa empresa a costa das centrais térmicas que poden estar plantadas aquí, senón que, ademais, na súa tributación, onde nós poderíamos ter algún tipo de beneficio, a tributación faina en outra parte do territorio, non? Debuxado o contexto, pensemos en alternativas. Hai propostas que falan de nacionalizar o sector ou, cando menos, introducir un control público forte para combater realidades como a chamada pobreza enerxética. Eu estou firmemente convencido de que a xestión pública sería máis efectiva, porque estamos falando de un sector que hoxe en día non é de libre mercado, para nada, onde existe un control do mercado por parte de 3, 4 empresas eléctricas e ao mesmo tempo que ten moita capacidade de incidencia na cidadanía e que ademais provee de un ben básico, e que a electricidade hoxe en día é un ben tan básico como pode ser o leite ou como unha vivenda, non? Entón, nese sentido, como ben básico, o propio Estado ten o deber como Estado de garantir que a cidadanía teña dereito a un ben básico. E é certo que o mercado eléctrico, tal e como está entendido hoxe en día, non o está proveendo. Se precisamente mudáramos o sistema de mercado, introduciríamos os custos do transporte da electricidade de xeito realista en todo o territorio e, ademais, suprimíramos certos das peaxes das que falábamos ao comezo, poderíamos chegar a unha reducción da tarifa do 35-40%. Pensemos o que é que todos os meses nos pagamos un 40% menos na factura de luz, con un elemento fundamental, que en Galiza teríamos que pagar menos que en outras partes do Estado. E iso é unha potencialidade moi importante no sentido da capacidade de competir, non? Porque moito se fala da competitividade, pero nas cuestións fundamentais non se quere competir. Cando temos que decidir entre competitividade ou Madrid, sempre se escolle Madrid no Estado español. E iso é un verdadeiro problema. Imaginade as posibilidades que tería unha empresa galega se de repente a súa electricidade costa un 10% menos que unha empresa en León. Pois sería unha verdadeira noticia positiva para esa empresa. Polo tanto, dispoñemos de alternativas legais dentro do modelo actual, pero é posible crear circuitos fora dun sistema dominado por quen está. Nesta conxuntura e con esta perspectiva tamén hai outras alternativas que eu creo que son dignas de nomear e que me parecen moi interesantes, que máis que mudar o sector desde as institucións buscan precisamente ese empoderamento cidadán do que se fala moito, que eu creo que é importante, e é saírse dese circuito do sector eléctrico coas grandes empresas controlando o sector e camiñar precisamente cara que se creen pequenas cooperativas ou espacios onde o consumo eléctrico poida vir determinado non polas empresas eléctricas que parece que o dominan todo, non? E hai exemplos, non? No caso do Estado español, Som Energía en Cataluña funciona moi ben, e no caso galego pois hai exemplos que a verdade é que prometen, non? Que son máis incipientes, pero prometen ser unha alternativa real e actual, é dicir, que poderíamos aplicar mañá, e que probablemente creen réditos e nos aforren a tarifa da luz e ademais se consuma máis limpo, non? Coñezamos o caso galego. Ninguén mellor para explicárnolo que un dos seus promotores. Esta cooperativa, a Nosa Enerxía Sociedade Cooperativa Galega, xurdiu a finais do verán do 2012, nada raro porque no resto de Europa hai milleiros de cooperativas comercializadoras de enerxía. Incluso en varios países hai centos de cooperativas no mesmo país, incluso chegando a cidades ou vilas nas que teñen a súa propia cooperativa, na que esas cidades deciden que enerxía mercar, a que precio e a que precio vendelo. Nosa Enerxía o que quería era, primeiro, que os socios de Nosa Enerxía poidan saber canto custa a enerxía, canto custa manter a cooperativa e a canto queren pagar a enerxía que van a consumir. Queren que as empresas que suministren enerxía no medida do posible sean productoras galegas, incluso nun futuro Nosa Enerxía producir enerxía para os seus propios socios. Pero supoñemos que o camiño non sería sinxelo. Habería trabas de todo tipo. Unha moi curiosa, que foi unha que nos levou
que nos levou gran parte dunha asamblea na que debatimos os estatutos de Nosa Enerxía, foi que a Xunta de Galicia, a Consellería de Traballo creo que era, non entendía que esta cooperativa podía ser sin lucro. Non entendía que unha comercializadora eléctrica podría ser unha empresa sin lucro, sin ánimo de lucro. E que vantaxes ten pertencer a unha cooperativa como a que impulsades? Pois as vantaxes que ten basicamente é que podes decidir e ter coñecemento do que custa a enerxía que vas a consumir e podes decidir o precio que vas a pagar ti e o resto das socias da cooperativa. Despois tamén ten a ventaxa social, porque a cooperativa ten tres eixos, unha é a comercialización, outra a produción e outra é a área social ou verde, que aí invertiríanse os beneficios que pudera dar a cooperativa en proxectos sociais ou ecolóxicos, e a parte dos proxectos de xeneración de enerxía que se poidan dar. Pero ademais de exemplos interesantes como é o da cooperativa, no marco institucional de hoxe, que alternativas reais e posibles poderían iniciar os poderes públicos? Si un concello, un pequeno municipio vai a recibir todas as externalidades negativas da produción eléctrica, que moitas veces son grandes, se pensamos nunha presa, nun encoro, pois podemos pensar que existen externalidades negativas porque esa xente non pode disfrutar de certas prerrogativas, non? O certo é que existen poucos mecanismos a través dos cales un concello ten esa capacidade e probablemente sexa máis interesante a capacidade que teña un concello de levar a cabo iniciativas precisamente quedando fora do que é o marco actual do sector eléctrico a través das grandes empresas. Precisamente esa iniciativa local tería que, eu entendo que sería positiva sempre cando servira de empoderamento cidadá por unha banda e de capacidade de xestión do propio concello e non das propias empresas, e ese é o elemento fundamental. Proxectos posibles para autoconsumo en Galicia hai moitos. Solo falta ter a vontade de facelos, porque en Galicia somos, como ben decías ao principio, somos exportadores netos de enerxía, producimos máis enerxía da que se consume. A nivel local, para producir enerxía e ser o máis autosuficientes posibles, sería restaurar antigas centrais eléctricas, hidroeléctricas que había nos cursos dos ríos, incluso utilizando os muiños de moer millo, adaptándoos para producir enerxía. Pódese facer pequenas instalacións de enerxía eólica con pequenas turbinas de aeroxeneradores a nivel de aldeas, vale? Que poidan suministrar as casas das aldeas. Poderíamos poñer o exemplo do Concello de Río Torto, que comezara unha iniciativa que precisamente a súa intención era producir con enerxía limpa e, polo tanto, estaba implantando paneis solares para que parte do que foran as infraestructuras municipais foran nutridas exclusivamente de electricidade producida polo propio Concello. Eso era unha gran ventaxa porque permite que ti xestiones a túa propia electricidade, evitas a dependencia de grandes empresas que son as que te van a proveer desa electricidade e, polo tanto, xera beneficios. Ademais, no caso das enerxías renovables tamén estaría o incentivo de que ti podes xerar emprego local e iso é importante, porque as enerxías renovables teñen moita máis capacidade de xeración de emprego que son as enerxías tradicionais e, polo tanto, é algo que habería que fomentar incluso por este motivo. Pouca xente sabe que a comarca do Umia foi das primeiras do país en ter iluminación pública. Xa en 1899, a central de Sejade en Caldas fornecía a enerxía do alumeado deste concello, pero tamén pro de Padrón, Vilagarcía, Balja e Cambados. En 1915, Cuntir non quedaba atrás. A central do río Mesejo alimentaba a rede municipal de luz e as necesidades do balneario da vila. Porén, nos anos 50, o franquismo concentrou e centralizou o sector eléctrico adaptando aos seus intereses. Aquí, por exemplo, aquí hai 3 minicentrais, un en Coro, en Caldas e varios parques eólicos. O problema de ter eses recursos de xeneración de enerxía aquí e non aproveitalos aquí, un dos problemas é a rede de distribución de enerxía. Se diseñou a rede de distribución neste país, diseñouse para distribuir grandes cantidades de enerxía desde un punto concreto ao resto do territorio e non facer pequenas plantas de xeneración de enerxía para
para abastecer eses centros. Só na provincia de Ourense calculábanse que eran uns 90 ou 100 concellos que estaban pagando máis do que lles correspondía, non? Verdadeiramente negativo, porque ti estás pagando moitas veces pola electricidade moitísimo máis do que deberías pagar, e ademais cando ti mesmo a produces, non? Que verdadeiramente é sentirte estúpido duplamente. O que hai que facer é cambiar. Plan, se teño a 3 km unha mini central da miña casa que está volcando a enerxía a unha línea de alta tensión para despois transformala en unha de baixa, aí estamos sempre perdendo enerxía, tanto nos cables como no proceso de transformación de enerxía. O que hai que facer é, en lugar de volcar a alta tensión, volca a de media tensión local. Vale, se non chega ou hai excedente, o excedente volca a línea de alta tensión para que se aproveiten de máis lonxe, e se non chega, conéctate a de alta tensión para abastecer a este sitio. Se existen tantos xeitos de reducir o que pagamos e de aproveitar mellor os nosos recursos, que impide que se leven a cabo? O Estado, tal e como está configurado hoxe en día, realmente só representa os intereses das empresas eléctricas, non? Hai múltiples casos de portas xiratorias nas cales hai xente que se dedicou á vida política, remata esa vida política e se introduce directamente nos consellos de administración das empresas eléctricas, non? Aznar privatiza a Endesa e se vai ao seu consello de administración. Felipe González é un dos artífices da liberalización eléctrica e agora está cobrando de gas natural, non? Vendo esa situación, o Estado realmente é neutral. A verdade é que é difícil de creer, non? De feito, non é que o Estado defenda aos consumidores, non é siquera que o Estado é neutral, senón que o Estado hoxe en día representa, en boca do Partido Popular e do Partido Socialista, os intereses das grandes eléctricas, non? E iso é un verdadeiro problema, porque efectivamente o Estado tería moitísimos resortes para que a situación actual do mercado eléctrico pudera mudar. Hai alternativas que só necesitan de vontade política para que nos paguemos menos na nosa factura da luz. Simplemente os portavoces das empresas eléctricas son que en última instancia teñen o goberno e teñen o poder e non queren tomar esas decisións. Galicia, se se aproveitasen os recursos naturais para consumir enerxía en Galicia, o sea, produces enerxía, consumes aquí e se sobra, véndese ou cédese a rede de distribución que se consuma en Castilla ou noutro sitio, en Portugal. Sí, o problema é que a rede de distribución non está pensada para facer ese tipo de negocios, vale? Está pensada para que as grandes productoras de enerxía, que xa levan moitos anos sendo grandes productoras de enerxía, tendo ventaxes desde fai moitos anos e seguindo dándolle ventaxas. Como é posible que no ano 2013 se lle pagaran ás empresas eléctricas máis de 3.000 millóns de euros no momento de crise económica brutal? Pensamos o que son 3.000 millóns de euros que, para facernos unha idea, sería 10 veces os orzamentos da Universidade de Santiago de Compostela, que se me está vindo agora á cabeza, non? Pensemos na capacidade que a cantidade de cousas que poderíamos facer con 3.000 millóns de euros e que foron directamente ás empresas eléctricas, porque, como falábamos tamén antes, existen portas xiratorias que o único que buscan é incrementar os beneficios destas empresas, non? Polo que dicides, é oportuno reclamar o concepto de soberanía enerxética. A soberanía enerxética ou a que é alimentaria, que é producir enerxía e consumir na propia zona, sin ter que depender de sitios máis lonxanos, en Galicia é posible, é moi posible. De feito, podíamos ser autosuficientes en principio toda Galicia, porque recursos sobranos, sean eólicos, sean pluviais, sean solares, sea aproveitamento da biomasa, recursos sobranos, incluso muiños de mareas que están a cair e as mareas suben e baixan todos os días e non tens que facer nada. A soberanía enerxética é tamén unha dos ideais de nosa enerxía. Queremos consumir, producir e distribuir a riqueza, que son os tres eixos da cooperativa. Queremos no futuro máis próximo posible producir enerxía local, consumila localmente e os beneficios que se xeneren dedicalos a proxectos sociais ou medioambientais. Vale, en Galicia é posible, é moi posible, só fai falta querer facelo. O poder do lobby eléctrico é bestial e iso hai que telo moi presente cando nos queremos plantexar algunha alternativa. Pero existiría a capacidade de que houbera unha empresa pública que pudera ofrecer electricidade? Sí, evidentemente. Só fai falta a vontade. Existiría a posibilidade de que haxa unha regulación eléctrica diferente que nos faga pagar o que merecemos pagar e non o que realmente nos fan pagar? Sí, non habería ningún tipo de problema, pero volvemos á cuestión
que é fundamental, hai vontade política para eso. É fundamental entender que un goberno non vai a cambiar absolutamente nada, a non ser que exista un goberno que teña detrás un apoio popular que sexa capaz de contrarrestar o poder das grandes empresas. Eso é obvio, non? E calquera medida transformadora, non só no sector eléctrico, nos vai a levar a ningún bo porto se non temos claro isto, que vai haber un poder que non quere que se lle quiten os seus beneficios adquiridos, que vai haber alguén que quere seguir mantendo os seus privilexios e que hai outros que queremos cambiar a situación e que o camiñamos xuntos e de xeito contundente ou non é posible. Eu creo que eso é obvio pola propia correlación de forzas que, por desgracia, existe na actualidade.